son tipos de asociaciones que se denominan especies pioneras, que son aquellas que, tan pronto una planta está introduciéndose, tienen una función de producir las micorrizas en un primer momento. Mientras es que existen otras especies que no son capaces de producir esta situación. Aquí, por ejemplo, vemos tres especies pioneras que se asocian a o castiñeiro, a la Caria ametistina, o Scleroderma citrinum y o Pisolitus arrizo. Estas especies serían las pioneras, y con paso del tiempo existen otras especies que se asocian mejor a las raíces de ese árbol. Podría ser Amanita phalloides, Amanita muscarias, pasando xa moito más anos, un periodo moito máis longo, teríamos unha asociación, por exemplo, con especies do Xeneroboletus, Neoboletus. Por lo tanto, veríamos que o ciclo vital da propia árbore afecta ao que a relación dos fungos que se producen nel. ¿Vale? Entonces, ao final, a micorriza, principalmente as micorrizas productoras de cogomelos, son unha relación que se produce entre un fungo e unha planta, que suele adoita ser unha relación externa, en la que dous organismos atopan un beneficio. Unha banda o fungo, o principal beneficio que lle aporta a planta, é que debido a que o micelio ten unha extensión que pode ser moi longa, permite que a árbore absorba unha maior cantidade de auga en entornos que non son óptimos. Pero tamén permiten varias ventaxas adicionais que, por exemplo, unha protección. A micorriza que está recobrendo unha raíz protexe a entrada de outros patóxenos por esa mesma raíz, como falábamos antes, por exemplo, no caso da tiña, que entra ese patóxeno por a raíz. Pero tamén existe un beneficio para a árbore que lle dá o fungo, o propio cogomelo, que a árbore lle dá nutrientes variados, unha fonte de nutrientes, o que ven a ser o comentar que justamente neste tema, no tema das micorrizas, non imos entrar porque temos programada para as vindeiras semanas unha charla, unha conferencia dentro deste ciclo que vai hablar justamente desto, das micorrizas. Pero por poñer un exemplo justamente unha especie pioneira de como se podería micorrizar un castiñeiro, entón, iso sería máis ou menos o seguinte, primeiro paso, atopar o que ven a ser a especie, o cogomelo que queremos micorrizar. Despois, se llalo, habería que facer posteriormente uns pasiños para obter unha cantidade boa de micelio. Inocular, normalmente in vitro, aínda que poden existir outros xeitos, inocular este micelio en árbore que teña desenvolvida raíces secundarias e posteriormente, tras asegurar a existencia desas micorrizas, pasalo ao campo. Existen certos problemas neste proceso se non se sigue de forma aséptica, xa que certos fungos son moi sensibles aos efectos de patóxenos externos e non é tan sinxelo este proceso. Existen, sen embargo, outros, principalmente especies pioneiras e especies moi resistentes, sí que son moi ávidas por seguir este desenvolvemento.